amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Bienvenidos a todos los que estáis hoy aquí en el Centro Cultural Queixumes dos Pinos. Vamos a dar la bienvenida a todos aquellos que nos siguen por el canal de YouTube y a todos los que nos ven desde esa tierra tan maravillosa como es Rumanía, sobre todo desde la ciudad de Bistrița, norte, zona de Transilvania. Para todos vosotros hoy vais a ver el talento que tenemos en aquellos y los más pequeños. Aunque vosotros veáis este humo, no he quemado nada. Ha sido un técnico que anda por ahí, que es medio pirómano y se ha puesto a hacer humo. Estuvo haciendo globitos y se le fue, realmente se le fue. Bueno, os vamos a contar qué es lo que tenemos hoy. Unas actuaciones fantásticas. Vamos a tener diferentes grupos de pandereteiras que van a estar aquí, grupos de iniciación, grupos de perfeccionamiento, de nenos, de adultos. Vamos a tener grupo de guitarras que nos van a hacer dúas cancións con unha voz que as vai acompañar, que é maravillosa, como é Oriana. Ademais, vamos a poder disfrutar de unha coreografía de baile moderno, popping, un estilo que se chama popping, estupendo, feito por un artista como é Cristina Aral. E vamos a ter tamén a posibilidad de ver en estrena por primeira ocasión unha cuestión diferente. Queixumes dos Pinos é conhecido habitualmente por dedicarse ao mundo do folclore galego, pero nesta ocasión vamos a disfrutar de actuacións non de folclore galego. Vamos a traer e estrenar hoxe unha tarantela italiana e vamos a estrenar un baile búlgaro para que todos vos tamén os podades ver e disfrutar. Así que espero de que estedes disfrutando, que empecedes a disfrutar a tope porque vamos a comenzar. Bueno, vamos a ir recibindo xa pouco a pouco por a parte dereita do escenario, a ver se nos chegan as nosas pandereteiras de iniciación. Vamos a ver se as atopo, fixadevos, aí veñen as nosas pandereteiras, vou para aquí, a por elas, e onde están as miñas pandereteiras? Aquí veñen, vámolas recibir. Aí empezan a chegar. Aplausos, a ver como van eses aplausos para estos artistas que van chegando por aquí. Claro que sí. Vamos a convidar a que anden máis para adelante. Vinde para adelante. Bueno, pues aquí temos... Vos vou a presentar un pouco que é o que temos aquí. Porque, veredes, xente co que o traxe galego e xente que non. Por un lado son persoas do grupo de iniciación aquí propias do Centro Cultural, pero aparte tamén temos... dende fai 4 meses estamos participando nunha actividade moi bonita por un coro que temos aquí a súa directora, como se... Mi Dulce Jesús del Mitra. El coro Mi Dulce Jesús del Mitra, que tamén están facendo música popular connosco e coa súa profesora Uxía. Polo tanto, hoxe vamos a acompañar e vades a disfrutar de dúas cancións neste momento, verdad? A primeira das cancións, unha ronda que se chama Ronda de Doade, e a segunda das pezas, unha muiñeira nova. Así que, con todos vos, xa, sin máis preámbulos, pandereteiras do grupo de iniciación de Luintra e Ourense. Ay,
Ese fortísimo aplauso para estas pandereteiras que se nos acompañan aquí. Máis fuerte ese aplauso, así me gusta para ellas. Noraboa. Vámonos a despedir por aí que se van a ir saindo. Bueno, volverán. Temos máis sorpresas, máis cancións, verdad que sí? Noraboa, moi ben. Bueno, sei que anda por aquí unha persoa de cumpleanos, acabo de ver fai uns minutos, non sei se sigue por aí, o que pasa que me dan os focos, pero despois tenemos algunha sorpresa para él. Vamos a continuar agora e vamos a continuar precisamente co baile das escolas. Vamos a ter dúas pezas bailadas, a Muñeira do Círculo e a Muñeira Nova. Neste caso son rapaces de colexios xuntados con algúns nenos pequenos que temos aquí habitualmente no centro, que son os que van a facer esa actuación. As clases que se están impartindo dende Queixomer dos Pinos nos distintos colexios, a través de unha mestra que temos aquí, se está facendo a toda hora de maneira gratuita para intentar promover e desenvolver o mundo do folclore entre os máis pequenos e nas súas familias. O que intentamos dende Queixomer dos Pinos, dende fai anos, é precisamente achegar ao mundo do folclore. Sabemos que a veces é complexo, porque temos que competir contra determinadas circunstancias, como o mundo do fútbol, o mundo a día de hoxe das maquinitas e da tecnoloxía, pero seguimos creendo que como mecanismo de identificación con un pobo, como é o noso pobo galego, e como mecanismo de relación entre os rapaces e o folclore é algo que creemos que é fundamental. E, de feito, a través da UNESCO se están facendo serias implementacións de programas para utilizar o folclore como ese mecanismo. Non só aquí en España, que é máis complexo, pero sí, sobre todo, de Francia para lá. Vamos a recibir, ahora sí, primeiro os nosos músicos que se van a aproximar agora por aquí. Por un lado, aí chegan. Vamos a dar un aplauso aos músicos que están aquí acercándose. Ahora chegará a profesora. Vamos a recibir aos rapaces tamén. Forte aplauso para os mozos bailarins que veñen para aquí. Os vou pedir que nos dedes dos pasiños para adiante. Os vou explicar o porqué. Hai un señor ali metido nunha cámara que se chama Carlos, é o realizador de todo isto. E non quere que haxa sombras, porque quere que luzcades perfectos neste escenario. Os parece correcto? Aí, perfecto, Manuel, aparte tú con esa cara de guapo que tes. Bueno, vamos a dar este aplauso aos nosos... Ai, por favor. Bueno, pero qué guapos y qué guapas. Bueno, ¿están ustedes preparados, artistas? ¿Sí? ¿Seguro? ¿Está usted preparado? Vale. Contame, que é o que vades bailar? A ver. O baile da media luna. Bueno, pues o dixo a presentadora. Así que con todos vostedes, o baile da media luna. Bueno.
Hola. Hola. Oh. ¿Qué pasó, Cieli? No. Ay, ay. Un aplauso para la profe que vino. Ay, ay, muy bien, profe, muy bien. Bueno. ¿Qué pasa contigo, tía? Me dixeron que aí atrás estiveches facendo un alboroto tremendo. Non. Aparte, me dixeron que andaban unha serie de ratiños que andaban por aí detrás tía e tú aí pelexando con eles. Mentíronme. Sí. Por favor, mira, foi ese que mo dixo. Está ca cámara aí. Mala xente, Vades a bailar agora. O baile no círculo. E por que lle chaman baile do círculo? Conta. Porque facemos círculo. Ah, vamos, acabáramos. Bueno, un fuerte aplauso para... ¿Cómo te chamas, guapa? María. María, fuerte aplauso para María, claro que sí. Bueno, ¿preparados entonces, sabes? ¿Están ustedes preparados? Profe, ¿están todos preparados? Bueno, fuerte aplauso para o baile do círculo. ¡Ese aplauso! Muy bien, muy bien. ¿Qué tal? Bien. Ben, oye, eu non sei se me caes tú moi ben, eu creo que tú debes de ser filla dun guardia civil, digo chover. No. Ah, bueno, xa sabía eu xa sabía que dun guardia civil non era, verdad que non? Cristiano Ronaldo, verdad? É o papá. Claro, perfecto, claro, esta vai aos cartos. Bueno, fortísimo aplauso para estes mozos que van a ir saindo por aquí. Vamos saindo, que despois van a volver. Forte aplauso para eles, ese gran aplauso. Y vamos a dar un aplauso tamén a Nico, a Paula, a Manuel e a Uxía, que están traballando tanto ya, Claudia, Manuela, y ¿cómo se chama esta pequeniña? Diana, muy bien, fuerte aplauso para eles. Bueno, ahora vamos a ver algo muy especial. Os voy a contar una cosa. A semana pasada tivemos unha actuación aquí, un programa que se chamaba Youth Talent Ourense 2018. Neste concurso Youth Talent Ourense 2018 houve diferentes actuacións. Primeiro se fixo un casting, dentro dese casting se seleccionaron actuacións e dentro do xurado estivo xente do mundo da televisión, do mundo dos grandes estudios musicais de España, sobre todo de Mans, e unha das artistas que resultou agasalada con un premio, que a participación nun concurso, nun festival en Lloret de Mar no mes de xullo, foi a artista que ven a continuación.
Creo que vais a quedar realmente impresionados con ela. Vos vou a pedir de verdade que disfrutedes coa actuación desta rapaza. Un estilo de baile diferente, se chama popping. Está usted, señorita? Señores y señoras, disfruten de la actuación de Cristina Aral. Fuerte aplauso para Cristina Aral. Hola Cristina, vete para aquí. Bueno, vamos a ver, te traigo para aquí porque tenemos que falar, ¿no? Sí. ¿Qué tal la experiencia? Outro día esa biches chorando, pero bueno, pero eso que pasou, a ver. Foi moi emocionante, verdad? Moi emocionante. O xurado foi bo contigo, entón? Foi demasiado bo. Dúas coreografías hoxe nos trouxo unha que é esta do violín. Contanos un poquinho para aqueles que non sabemos moi ben que é o popping.
e esa interpretación da música, esos movimentos, eu tamén o fago, Si fago, parece que vai rápido, pero vai, como faz eso? Parece que vai rápido, pero non. Lento. No, o sea, non sei, serías capaz de enseñarle a alguén, por exemplo, ese movimento? Sí. Vamos a buscar a alguien do público, por exemplo. Hola, muy buenas. ¿Es usted? ¿Quién es usted? Venga usted, no sé, ¿cómo se llama usted? Que no lo conozco de nada. Aniano. Hola, Ani, ¿qué tal? Muy buenas. ¿Te animas a ver, la profe, por favor, profe, ¿cómo se hace esto? Parece que va y no vai. Fortísimo aplauso para Aniano y para Cristina Aral. Muchas gracias, Cristina, muchas gracias, Aniano. Bueno, vamos a pedir, ahora vamos a seguir con música popular. Vamos a pedir que entren as pandereteiras de perfeccionamento que venden por aí, ou debían de vir por aí, esas pandereteiras de perfeccionamento que van a tocarnos dúas pezas. Nos van a tocar unha peza que se chama Muiñeira de Fraga. Non ten nada que ver co expresidente da Xunta, non? É un pobo da provincia de Pontevedra que se chama Fraga e cantan esta muñeira. Si vos falta algo, pues, claro, xa sabedes. Nos van a interpretar esa muñeira de Fraga e despois nos van a interpretar outra peza que se chama Xota de Caridé. Así que vamos a recibir con un fortísimo aplauso. Creo que me falta algunha por aquí para a dereiteira. Onde me están? Bueno. Están aí preparadas. Secretario, ¿estamos ok? 24/7. Señores y señoras, fuerte aplauso para as pandereteiras de perfeccionamento.
Fuerte aplauso, sí señor, sí señor. Oh. Hola, bueno, me voy a quedar con esta moza aquí. Por favor, véngase usted a mi... Lo siento, caballero, me quedo con la señorita. Hala, me quedo, hala. Fuerte aplauso para estas pandereteiras de perfeccionamiento. Hola. Que ti estudias ou traballas? Yo, de todo. Estudias e traballas? Sí, bueno, contanos si é fácil e difícil tocar un acordeón, contanos te. Bueno, a ver, ao principio custa un pouco, pero bueno, despois cando colles a práctica xa é fácil. Hai algo que ti non saibas facer, porque bailas moi ben, cantas moi ben, tocas moi ben. Bueno, e xa, nada máis, eso. Pues entonces vamos a deixar ir, porque sabes o que temos agora? Venga, vamos a recibir agora con un fortísimo aplauso, ti e o público e nós, os bailaríns que venen do Colexio da Ponte. Vamos a recibir con un forte aplauso os bailaríns do Colexio da Ponte, estos gaiteiros que tamén entran, e aí vienen os gaiteiros. Aí vienen os gaiteiros que se van colocar na luz, non na sombra, así, moi ben. E ti eu, entonces, oye, pues xa que estudias, traballas, oye, vámonos ir, sí, deixamos aquí que a profe quede con estos, podemos colocar, sí, sí. No, si vos molestamos, nos marchamos. Máis, sí, nos molestamos. Podéis dar un aplauso ben grande a estas mozas e mozos. Bueno, pues nada. Vos quedades aí co baile ou voume con esta moza de guapa. Muñeira de Seisalvo, forte aplauso para eles. ¡Fuerte aplauso para estas mozas da Ponte! ¿Qué tal? Bien. Contenta como saiu o baile? Sí, bueno, traballades moito, Sí. Vos gusta moito bailar? Sí. A profe é boa?
Sí. ¿Portase ben con vos? Sí. Sabes decir algo que non sexan monosílabos? No. Forte aplauso para estes nenos e nenas do Colexio da Ponte, que van a ir saindo xa por aí. Forte aplauso tamén para estes gaiteiros, que volverán tamén. Pues, bueno, vinde para aquí, mentras se van colocando, vinde para aquí. Porque estes gaiteiros son moi polifacéticos. Aparte, son gaiteiros da Real Banda de Gaitas da Diputación de Ourense, verdade? Sí. Pero xa dixeches máis de monosílabo. Xa. Bueno, eu creo que hoxe non me estades axudando. Vou a falar con alguén que di máis que monosílabos. Hola, Paula, que tal? Bueno, dúas sílabas, está moi ben. Dende canto tempo tocas a gaita? 7 anos. E, por exemplo, dinos cal é a peza que máis che gusta. Non podes elegir, por qué? E Hai moitas, pero unha delas é Muñeira de Chantada, por exemplo. por que a Muñeira de Chantada? Non sei, para mí parece un himno de Galicia. No, tens razón, a verdade é que a Muñeira de Chantada é unha das pezas máis internacionais. De feito, o que a fixo máis internacional, sabes quen foi? Non, Un gaiteiro que seguramente ti admiras moito, Carlos Núñez. un pouco, si admiro. Gran músico, que el foi o primeiro en exportar esa Muñeira de Chantada como gaiteiro solista. Aparte da entidade na que vos tamén participades como a Real Banda de Gaitas. Bueno, vos gustan as pandereteiras e as cantareiras? Sí. Pues vamos a recibir con un forte aplauso, vamos para aquí, vamos a recibir a pandereteiras, o grupo de pandereteiras o conxunto. Fíxatevos que cousa máis bonita vai pasar. E podedes ir pasando. Vamos a darlle un aplauso ben grande aquí que van seguir colocando. Podedes ir para aquí, para adiante, mentre se van colocando. Pero mirad, nos vamos a colocar así, porque si non, ali esa cámara non nos ve. Aí, vamos a ver unha cousa ben bonita. Nos van a facer 3 pezas. E seguramente tú coñezades todas estas pezas, pero todos vostedes teñen que coñecelas. A primeira, a Maruxiña. Conocedes Maruxiña? Ai, Maruxiña, eu vencho de frío. Non é nada malo dar un pecado. Sí, bueno, o sea, un falla ca letra, voume facendo maior. E despois, esa caneco. Sabes o que é o zumbar do caneco? Pois non xo vou a decir porque tens que escoitar a canción. Porque zumbar o caneco, tú sabes o que é zumbar o caneco? Alguén sabe o que é un caneco? Que é un caneco? A ver. É unha forma de vaso para tomar o viño. Entón, por iso decían zumbar o caneco, zumbaban aí a beber, e a outra, sabedes cal é? A última peza é Muñeira do Santo Amaro, que tamén é un himno das festas. É previo á última copa. É que a última sempre senta mal. Nunca escoitastes, bueno, é que me sentou mal a última copa. Pois esta é a canción que botaban antes. Pois con todos, para vos, e para todos vostedes, o grupo de pandereteiras para que disfrutedes con esas cancións. Maruxiña, Caneco e Santo Amaro.
voces con estas cancións, de verdad, noraboa e sobre todo moitísimas gracias porque temos que decir ao público que todas elas hai moita xente que é a primeira vez que ensayan xuntos, tiveron antes un ensayo e é a primeira vez que cantan xuntos. Por lo tanto, noraboa, de verdad, moi ben. Forte aplauso para este grupo de pandereteiras. Vamos a deixar as sillas aí, pero vamos a poder ir saindo. Vámonos a despedir aí con forte aplauso. Bueno, ahora o que nos ven é unha actividade que tamén temos aquí dentro do Centro Cultural. Unha actividade como é a guitarra. Para que se fagan unha idea, o que é o propio Centro Cultural nos trasladamos dentro do barrio do Couto para aquí o ano pasado. E ano a ano imos facendo ampliación de actividades e ampliación de actuacións. Hoxe suceden varias cousas. A parte de actividades que se están desenvolvendo, hoxe clausuramos a programación cultural de todos os sábados que temos aquí. Todos os sábados, dende o mes de outubro ata o mes de xuño, temos diversas actuacións e diversas programacións culturais. Artistas consagrados, pero tamén artistas que non son consagrados e que son noveles. Nos o que pretendemos é que este sexa un espacio aberto para que todos aqueles artistas ou todos aqueles que teñen as ganas de amosar aquilo que fan teñen este espacio para poderlo facer. Pero aparte, traballamos con eles dentro do mundo artístico para poderles axudar a cumplir naqueles casos que teñen ese soño musical ou ese soño artístico. Iso é un pouco a función que desempeñamos aquí. Queremos que sexa un centro aberto a toda a sociedade de Ourense. Aparte de ter ese gran emblema como é a Agrupación Folclórica Queixumes dos Pinos, que leva o nome de Ourense por tantos e tantos países. Pero queremos precisamente que isto sexa todo sempre un empece. Que todos aqueles pais que veñen con seus fillos aquí, que vexan que teñen a posibilidade de que aquí teñen un centro para que eses rapaces poidan seguir avanzando. Xa sexa no mundo da música, no mundo da gaita, no mundo da pandeireta. Aquelas persoas que ao mellor non son menos pequenos, pero teñen 30, 40, 50, 60, canta igual a idade, van a ter sempre actividades vinculadas co mundo do folclore porque é o gran referente que nos disponemos aquí. Pero aparte temos outro tipo de actividades, como poda ser guitarra, como poda ser gimnasia de mantenimento, bailes de diferentes tipos, teatro, diferentes actividades que sempre están a disposición de todos vostedes. O mellor non o sabían, pero por iso quería facer este impasse para que todos vostedes o saiban e que sempre serán ben acollidos e cos brazos abertos para que formen parte deste soño. Les vou a contar unha cousa. Eu, cando tiña 16 anos, empecé a historia de Queixumes dos Pinos, tiña moitos sonos. Un deles era ter a posibilidade de dispor dun centro cultural como deste tipo, non? Despois de algúns anos, 20 e tantos, 24 anos, dispoñemos dun centro privado, porque nós non dependemos de ninguna institución, pero creo que cada día nunhas mellores condicións, gracias a un equipo de xente que sempre está respaldando este tipo de iniciativas. Por lo tanto, ahora o outro soño é que toda a xente de Ourense intenta aproveitarse de dispor dun centro deste tipo, un equipo de xente que traballa por os rapaces, por os maiores, por a xente xoven, por a xente inmigrante, por calquer tipo de persoa que teña interés no ámbito cultural. Ese é o gran soño que agora me queda por cumprir, é dicir, que cada día sexamos máis e se integren máis dentro deste gran proxecto, porque, ao fin e ao cabo, creo que os movimentos nas cidades os ten que facer a propia xente da cidade. E o gran patrimonio somos a xente da cidade. Temos que loitar para conseguir. Loitar como fai, por exemplo, o artista que é un artistazo, pero aparte é un gran profesor de guitarra. Vamos a recibir os alumnos de guitarra. Aí venen os alumnos de guitarra co seu profe, Jorge. Hola, vamos, forte aplauso. Si buscas o cable. Bueno, lles estuve dicindo que o profesor de guitarra que era infumable, que non sabía tocar a guitarra, que esas cousas. Non te enfades. No te preocupes, a ti te lo perdono. A mí, perdón. Cuéntanos, Jorge, bueno, hoxe só hai unha pequena representación porque son máis alumnos, pero problemas de saúde e problemas de recén agotada de selectividade impediron que hoxe non puidan estar todos. Pero, que nos vades ofrecer? Pues la primera canción que vamos a tocar nos hace verdadera ilusión porque es una canción creada entre nosotros. Siempre partimos de la base de que, bueno, esto es una chopia
Gracias, Jorge. Pero son clases de guitarra, ¿no? Entonces, lo fundamental es aprender a tocar la guitarra, pero también es fundamental, para mí, por lo menos, en mi manera de verlo, es coger ese amor a la música, ¿no? ¿Y cómo lo coges? También de una manera muy especial, cuando creas algo, cuando es algo, lo haces tuyo, ¿no? Entonces, sé que es algo complicado porque estamos empezando todos, pero bueno, al final hemos hecho algo que por lo menos que tengan ese recuerdo, ¿no? Y se vayan el verano y toquen su canción y le digan, pues mira, hemos hecho esto entre todos en la clase de guitarra y que somos los primos. Por eso yo animo a todo el mundo que quiera venir. Aquí somos como una familia, así que hijos, padres, abuelos, lo que queráis. Aquí, ya veis, tenemos aquí edades de todo tipo. Y con mucho talento, que es con lo que decía Jorge, es decir, no solo enseñar a tocar la guitarra, sino estimular esa creatividad tan necesaria, ¿no? Bueno, Jorge, la primera canción que nos vais a ofrecer se llama Dame un sol. Dame un sol, que es una nota, claro, ¿no? Claro, bueno, porque hoy sí que tenemos sol fora, Hay un sol de, bueno, como dice a canción. E despois, eu creo que vai acompañarvos na seguinte canción unha das grandes voces da cidade de Ourense, non? Vouche dicir que a presentes ti. Para mí, claro, evidentemente es la mejor voz de Ourense, porque bueno, tenemos ella y yo lo que es un dúo musical, y también me encanta que participe con nosotros y con los chavales y todo, porque también que sepan lo que es pues, colaborar con otros músicos, con otros instrumentos, un cantante o así, porque quién sabe, igual ellos un día pues, también les da por cantar o por montar su propio grupo, es eso. Lo fundamental es estimular a los alumnos a que sean creativos, ¿no? Tío, pareces yo, coges un micro y no paras de hablar, pero di cuál es el nombre de ella. Claro. Vale, perdón, es Oriana. Oriana, fuerte aplauso para Oriana. Qué bien. Bueno, pues hola Oriana. Vamos a empezar con la otra y después viene Oriana, ¿no? Bueno, pues ahora, me voy con Oriana. Ahora, tú haces el dúo musical y yo me voy con Oriana. Con todos vosotros, el grupo de guitarra. Fuerte aplauso para ella.
full of men, whatever that means. So I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out. What's in my head at night, I'm feeling a little peculiar. So I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I said, hey, yeah, yeah, hey, I said, hey, what's going on? And I said, hey, so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I said, hey, yeah, I said, hey, what's going on? What's going on? 25 years, my life is still trying to get that great big kill for a destination. Oriana, fuerte aplauso para Oriana y para todos los guitarristas que acompañaron hoxe. Noraboa. Noraboa. Bueno, mientras vamos a entrar xa na recta final e ahora vamos a recibir o que son as pandereteiras de iniciación, pero micropandereteiras. Creo que é unha gran expresión, porque son pequenos grandes artistas. Entonces, ahora no momento en que salgan xa os guitarristas, pues vamos a recibir a esas micropandereteiras que nos van a ofrecer dúas pezas que creo que nos van a encantar. Entonces, unha delas é o Cuco e a outra non me acorda o nome, pero lle vamos a preguntar ahora mismo. Así que recibamos con ese forte aplauso as pandereteiras de iniciación das pequeniñas. Aí venen, unha que chega aquí, María. Hola María, que tal? Manuela, que ven para aquí, que se van colocando. Muy ben, Manuela. Aí vos mandou aí a profe, verdad que sí? Aí ven Noa, Claudia e Deires. Nayana, non dou unha, non dou unha. Nayana, verdad que sí? Sí, como te chamas, cariño? Ah, eu me confundo os nomes. Te gusta tocar? Sí. E non vas a cantar? Sí, claro que sí. Non che gusta cantar? Che gusta tocar a pandeireta?
É moi bonita a pandeireta. Non é bonita? Bueno, pois vamos a ver que nos prepara a profe. Profe, que vamos a cantar agora? O burriño. E a segunda? Señores e señoras, con todos vos, o burriño e o cuco. Forte aplauso para as artistas. A ver, ahora vai a ir unha canción que se chama O Cuco, verdad? E estamos esperando porque ten que sonar un playback, non? Pero non sei que debeu de pasar porque non está... No, pero vamos a esperar un segundinho a ver se alguén me dice que sucedeu, porque non sei onde está... Vai sin... vai... Aí vai. O Cuco!
van entrar os gaiteiros, non? Para esta peza, que ahora vai unha peza de baile, non, profe? A ver, vamos a recibir os gaiteiros con un forte aplauso, que a ver si se acercan por aquí. Os gaiteiros, que se me quedaron ali. A ver, os gaiteiros que veñen por aquí. A ver, os gaiteiros, onde están os gaiteiros? Que me faltan os gaiteiros, que estamos esperando por eles. Aí veñen. Estaban repasando esa gaita para que estivera perfectamente afinada. E veñen xa para aquí. Bueno, nos van cal vai ser o seguinte baile? Contame. Un baile novo, ¿verdad? Un baile novo, sí. ¿Cómo te llamas? Laura. Laura, eres un poco tímida, ¿verdad? No eres tímida. Bueno, un poquillo. Ahí chegaron os gaiteiros, muy bien. Bueno, vamos con esa muñeira. Fuerte aplauso para estas bailarinas. Vamos a ir una por una. Vinde para aquí. Mientras vamos a despedir a profe, xa se vai a ir, e vamos a ir coñecendo o nome de cada unha delas. A ver, tío, o teu nome? Noa. Simón. Laura. Bárbara. Sabela. Xiana. Lua. Isabela, Xiana, Lua, qué nombres más bonitos, ¿eh? Lucía. Elena. Alba. María. Ada, muy bien. Pues para todos eles y para esta moza, que non me acordo o nome, mira que... Como era teu nome, cariño? Non me acordo. Nayana. Ay, por favor, de verdad, mil disculpas. Estoy muy espesos. Para Claudia, ¿verdad que sí, Claudia? Y para Manoli. Hola. Fortísimo aplauso para todos ellos. Pero grande ese aplauso. Vamos a irnos por ahí, vámonos yendo. Bueno, vamos yendo para la parte de atrás. Entramos en la recta final ya. Vamos a recibir ahora. Vamos por aquí, Claudia, por aquí, vamos. Ven por aquí, ven, cariño, ven, dame la mano. Ven. Vamos. Ven por aquí, ven. Ahí, por ahí, vamos. Claudia, cariño, ven. Claudia, ven. Sí, no está dentro. Mamá, ¿quieres ir con mamá? Vete junto a mamá. Vamos, Manoli, vamos para aquí. Vamos. Y vamos a recibir nuevamente los gaiteiros que deben de estar ya por aquí. A ver dónde están estos gaiteiros.
estes gaiteiros que veñen xa para aquí correndo para interpretar unha peza que sí que les vai a encantar. Les vai a encantar a seguinte das pezas porque se chama Alborada de Ourense. Entonces están chegando aí chegan. Forte aplauso para os gaiteiros, que chegan Paula e Nico e Paula. Vamos para aquí, un poquinho para adiante. Que nos vades a interpretar entón? Alborada de Ourense. Señores e señoras, con todos vos, Alborada de Ourense. Bravo, bravísimo. Bravísimo, ¿qué tal? ¿Qué tal? Vos vou a decir unha cousa. Vai a pasar agora algo moi bonito. E xa vos, aparte, decían, vamos a entrar nesa recta final porque vamos a facer dous bailes. Aquí Xumer dos Pinos é coñecido habitualmente porque fai folclore galego, pero tamén a veces fai pequenas cousas que son de outro folclore. E agora vamos a demostrar isto con dous bailes. O primeiro deles, vos vou a convidar tamén a que o vexades todos, é un baile búlgaro, un baile típico de Bulgaria. Así que convidamos a que o disfrutedes, de acordo? Con todos vostedes, vide comigo. Bulgaria, o folclore de Bulgaria representado por os Queixumes dos Pinos.
aplauso. Coreografía de Bulgaria. Vamos a despedirlos, que se tienen que ir a preparar porque ahora vamos a hacer unha segunda coreografía. Esta primeira coreografía é unha coreografía do mestre Rosen Bogdanov, un dos grandes coreógrafos e grandes impulsores do que é o folclore búlgaro da cidade de Razgrad, a 350 kilómetros da capital de Sofia e a 150, máis ou menos 200 de Burgas, que é unha das grandes cidades tamén dali. Si les gustou esta demostración de baile búlgaro, vamos a continuar ahora con un baile italiano. Neste caso, unha tarantela napolitana. A coreografía foi enviada a través dun amigo tamén Franco Meña da zona de sur de Italia, que tamén desenvolven unha grandísima labor. Para que se fagan unha idea, a Federación Italiana de Tradicións Populares está composta por 1200 agrupacións folclóricas de toda Italia. É un dos países máis ricos en cuanto a festivais e en cuanto a agrupacións folclóricas, en conxunto con Portugal. Digo daqui da parte máis mediterránea, por decirlo de algún xeito, ou máis atlántica, mellor, de Europa. Se nos imos a cara ao leste, de Bulgaria, probablemente hacia a Rusia, etc., a preocupación polo folclore é enorme. Nós o que pretendemos con isto é seguir enriquecendo os propios rapaces e os propios alumnos do centro, para que, aparte de coñecer o folclore galego, creemos que a riqueza fundamental é o coñecemento e o disfrute tamén de outros tipos de folclore. Ahora, creo que xa estamos preparados. Señores e señoras, disfruten de esta peza que ni máis ni menos que Tarantela. Bueno, non vos vayades, le vamos a pedir que entren todos os artistas no escenario, por favor. Entrade todos os artistas que están aí detrás, que vengan todos, avisados que entren todos no escenario. Vamos a recibir con un fortísimo aplauso a todos los artistas que venen aquí, todos los bailarines, aquí, aí, moi ben. A ver se nos venen todos. Mientras ven ahí, vamos todos para el escenario, vamos todos ahí para el escenario, vamos, ese aplauso bien fuerte, bien fuerte ese aplauso. A ver,
se nos quedou ali xente, aí venen os artistas, todos, aí venen. Aí venen, creo que se nos quedou xente detrás aínda. Se nos quedaron, pero entra non entrou ninguén, ten que entrar todos os artistas, aí, ainda non vi, aí chegan os guitarristas, aí nos chegan todos para dentro. Todos para adentro, vamos, todos para adentro. Vamos todos para adentro. Vamos todos para adentro. Bueno. Aquí nos vienen. Bueno, ¿qué tal? Bien. Bien. Bueno, queridos amigos, queremos daros las gracias a todos. Dar las gracias aos pais, pero sobre todo vos quero dar as gracias a vos. A todos os que actuades, a todos os artistas, a todos os nenos. Este ano leva sido, por todos os cambios desta agrupación, leva sido un ano realmente duro e realmente complicado. Probablemente dos máis complexos de toda a historia desta entidade. Sempre cando un intenta dar un paso para adiante, é moi complexo, son moitísimas dificultades e moitísimos problemas que hai que solventar, pero como dixen antes, é un soño e que intentamos que sexa realidade, intentamos que sexa realidade para todos vostedes, intentamos que sexa realidade para todos vos, porque creemos que temos a nosa xeración, hai cousas que o mellor non facemos ben e temos que deixarvos un mundo mellor a todos vos. A nós, os nosos pais nos deixaron un mundo maravilloso e nós temos a obrigación de deixarvos a vos un mundo mellor. E por eso loitamos día a día, por eso, a pesar de que este ano leva sido un ano moi duro e moi complicado, seguiremos loitando por vos, para que vos fagades cousas, para que vos teñades un mundo para disfrutar e para que o poidades transmitir os demais, de acordo? Moitísimas gracias. Moitísimas gracias a todos, de verdad, moitísimas gracias. Yo quiero dar las gracias especialmente neste ano tan complicado e de maneira pública a todas as persoas que saben que sufrín moitísimo, que o pasei moi mal e que seguiron estando aí ao meu lado, seguiron acompañándome e seguiron loitando por isto. Rapaces, pais, pero de maneira moi especial a Alex, a Carlos, a miña nai, que a teño martirizada. Pero que lle vas facer, mamá? Tocouche un fillo así, hai que joderse. A todos eles que saben que sufrín tanto, a todos os rapaces, a Uxía, que tamén anda por aquí, bueno, a todos, de verdad, a todos os queixumes, gracias por seguir aí. Sodes o que me dades esa forza para continuar, de verdad, moitas gracias. E agora sí, nos vamos... Vos esperamos o ano que ven, en actividades aquí, en actividades nos colexios, onde sexa, que Xumar dos Pinos sempre será a vosa casa, a vosa, dos vosos fillos e a de quen vos que irades. Vos vou a facer traballar, estades preparados? Vamos a rematar, porque nos vamos de vacacións, non? Claro, e cando nos imos de vacacións, o papá e a mamá collen o coche, verdad? E teñen que ir con cuidado. Vos o mellor non coñecedes esta canción, pero seguramente todos vos sí. E tendes que traballar ahora con ela. Collede o volante, porque, queridos amigos, nos vamos a ir en un auto feo e nos vamos de paseo. Ahora sí. Paseo en el auto feo. Ponemos primera y partimos. Ella es un placer que no suele suceder. En el auto de papá nos iremos a pasear. Vamos de paseo en un auto feo.
es la parte más aburrida de la canción porque tenemos que esperar. Está cambiando. Rojo, amarillo y... Rojo, amarillo y... Rojo, amarillo y... Ella sabe suceder que no suele suceder. En el banco de papá nos iremos a pasear como la bocina en cualquier esquina. Para no hacer ruido le pongo sordina. Zona de baches y pozos vamos a saltar. Mejor nos ponemos un almohadoncito en el asiento. El viajar es un placer que no suele suceder. En el auto de papá nos iremos a pasear. Atención, atención, zona de curvas. El viajar es un placer que no suele suceder. En el auto de papá nos iremos a pasear. Vamos de paseo en un autopeo, pero no me importa porque llevo torta. Entremos al túnel. Por el túnel pasará, la bocina tocará la canción del ti-ti-ti, la canción del ta-ta-ta. Vamos de paseo en un autopeo. Finalmente estamos en la autopista. El viajar es un placer que no suele suceder. En el auto de papá nos iremos a pasear. Ponemos primera, segunda, tercera, cuarta y quinta. Muchísimas gracias. Fuerte aplauso para ellos todos. Que tengáis todos unas felices vacaciones. Aquellos que queráis seguir viendo música, el viernes que viene, Plaza de San Martiño, a las 9 de la noche, Festival Internacional de Música de Raíz. Y ya noticias a través de los distintos festivales de la agrupación. Muchísimas gracias. Hasta la próxima. Gracias a los técnicos, a Carlos, a Alex, a Joel, a Sergio. A todos ellos, muchísimas gracias. Hasta la próxima.